Volver máis dun ano despois ao SAR ten as súas dificultades, sobre todo se por razóns de seguridade che cambiaron o sitio, pode que fagas novas amizades ou que estea só pero feliz. Ben pagaba a pena inmortalizar a tarde na que o público volvía ao pabellón, pero as olladas estaban postas en Moncho. O pabellón deulle unha carimosa ovación para recibilo, por aquilo de que pudiera ser a última vez que o vía, porque o contrato está aínda sen renovar. Emocionouse o adestrador, pero en canto o balón se puxo en movimento, vimos o Moncho de sempre, pedindo intensidade, dando instruccións e, por suposto, protestando. Porque o partido foi emocionante de principio a fin. Obradoiro tivo vantaxe case todo o encontro, pero Murcia puxose por diante no terceiro cuarto. Tan igualada foi a cousa que se resolveu na prórroga. Obradoiro regaloulle aos seus fieis 5 minutos máis, o mínimo, logo dun ano de ausencia que se resolveron cunha tripla no último segundo. Iso sí, do Murcia. Male a derrota, foi un día feliz no SAR para os 1.300 socios que conseguiron a entrada. Queda un partido aínda, pero moitos deste equipo non volverán xogar no SAR. Ao final, como ao principio, as olladas, o agarimo e a ovación foron, sobre todo, para Moncho Fernández. Como veño.